Sanidade preparará máis de 4.000 camas das que dispón para facer fronte ao coronavirus. Así o anunciou o presidente da Xunta xunto con outras medidas para aplicar nas residencias dos maiores. Os usuarios que den positivo concentraránse en 2 residencias integradas. Que tal? Boas noites. Ralentízase a propagación do coronavirus en Galicia. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés o incremento tamén é inferior ao das xornadas anteriores. Hoxe contabilízanse 179 casos activos, 15 máis ca onte, cando había confirmados 164. Iso sí, medra o número de doentes hospitalizados, que pasa de 35 a 50. De todas estas persoas ingresadas, 42 están en planta, 5 delas no Hospital do Salnés e o resto no Hospital de Pontevedra. Os 8 restantes están ingresados na UCI, 2 máis ca onte. Na área sanitaria de Santiago, da que depende o Hospital do Barbanza, hai registrados 239 casos. No conxunto de Galicia, o número de casos confirmados supera os 1.370. Polo de agora, na comunidade rexistráronse 19 altas e 22 falecementos. Galicia, en este momento, unha das comunidades autónomas que está nunha situación lixeiramente menos mala que a maioría das comunidades autónomas. Oxalá a anticipación que adoptamos en Galicia, sobre todo o traballo dos profesionais sanitarios e sociosanitarios e tamén a responsabilidade de todos os galegos que están confinados nas súas casas, sigamos nunha situación un pouco menos mala. Pero o certo é verdad é que non podemos descartar que nos vayamos nas próximas semanas a unha situación peor. Declaracións de Feijóo nunha comparecencia na que anunciou tamén que Sanidade vai preparar 4.000 das 6.000 camas das que dispón para facer fronte á pandemia do coronavirus. O presidente da Xunta tamén avanzou novas medidas para as residencias de maiores. Os usuarios que den positivo concentraránse en 2 residencias integradas. O obxectivo, di Feijóo, que poidan ser tratados de forma máis medicalizada. Das máis de 6.000 camas que ten o Servizo Galego de Saúde, 4.000 van ser preparadas para facer fronte ao pico do coronavirus. Serían necesarias 4.000 camas durante varios días, probablemente durante máis de unha semana, 4.000 camas destinadas exclusivamente a tratar la pandemia. El total de aforos del Servicio Galego de Salud son de 6.200 camas. El total del Servicio Gallego de Salud en todos los hospitales comarcales y hospitales de las ciudades. 4.000 de esas camas necesitaríamos exclusivamente para tratar a pacientes con coronavirus. O presidente da Xunta anunciou tamén que dende hoxe todas as residencias privadas pasarán a ser tuteladas baixo o seguimento das autoridades sanitarias. Ademais, vanse crear 2 residencias integradas para concentrar os usuarios que dean positivo. Para as provincias de Pontevedra e Ourense habilitouse como residencia integrada unha situada no concello de Baños de Molgas. Para as provincias da Coruña e Lugo, o centro escollido é a residencia Porta do Camiño en Santiago. En este caso, el gobierno gallego ha activado 2 centros para concentrar el riesgo y para que se puedan tratar de una forma más medicalizada, de una forma más sanitaria, a todos los nuestros mayores que han dado positivo en el test y que, por características sanitarias y por su historia clínica, parece razonable llevarlos a estas residencias para que tengan un cuidado un poco más directo por responsables sanitarios. En Galicia contabilízanse 57 contaxiados dentro de residencias para a terceira idade. Feijóo advirte que haberá máis nos vindeiros días. Se producen contagios en las residencias de tercera edad y sin duda pues estos contagios irán aumentando en los próximos días, dado que hay riesgo, una vez detectado un contagio, de que se pueda expandir. Feijóo indicou ademais que a Xunta está tratando polas súas vías de facerse con máis material sanitario a maiores do que vai chegando do Estado. Nese sentido, pediulle ao Goberno Central que exerza máis presión no mercado mundial, que arestora ten unha enorme demanda. Os profesionais do Servizo de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais de Galicia comenzaron a desinfección dos exteriores das residencias de maiores, das de discapacitados e dos centros de saúde dos municipios galegos de menos de 5.000 habitantes. Os traballos levaránse a cabo en máis de 100 residencias de persoas maiores e de discapacitados en 460 centros de saúde. O obxectivo é previr o contaxio do coronavirus a aquelas persoas nas que existe maior risco de contaxio. A desinfección levarase a cabo en concellos como a Illa, Meis, Lousame, Cuntis, Barro, Catoira, Moraña ou Portas. O Grupo Provincial do PP na Deputación da Coruña reclama a posta en marcha dun plan de atención ás persoas maiores. Demandan medidas de atención psicolóxica e acompañamento para minimizar a sensación de illamento.
A prórroga do estado de alarma obrigará a poboación a permanecer nos seus domicilios ata despois da Semana Santa como mínimo. Esta situación preocupa ao Grupo Provincial do PP na Deputación da Coruña, especialmente no que se refire ás persoas maiores, posto que a diminución das rutinas cotiás e do contacto social pode alterar o seu estado anímico. A súa voceira Rosa Gallego remitiu unha carta ao presidente da Deputación solicitando a posta en marcha dun plan de atención psicolóxica aos maiores que viven sós. Demandan que se habiliten unha serie de teléfonos nos que atender dúbidas, proporcionar información de utilidade ou simplemente acompañar e tranquilizar o sector de poboación máis vulnerable. Reclaman os populares que estes teléfonos sexan atendidos por especialistas, psicólogos ou educadores que axuden aos nosos maiores a permanecer activos e comunicados mentres dure esta situación excepcional. E a Deputación de Pontevedra moviliza 25 millóns de euros para facerlle fronte á pandemia do Covid-19. Estas novas medidas están destinadas aos concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes. A medida acaba de ser aprobada polo Comité de Seguimento fronte ao coronavirus do organismo provincial. A Deputación porá a disposición deses municipios 4 millóns de euros para que poidan facer fronte ás necesidades derivadas da crise sanitaria. Dentro desa partida hai unha liña de axudas extraordinarias, dotada con 1.300.000 euros. Ademais, a Deputación vai entregar aos concellos o novo fondo de liquidez da oral de máis de 21 millóns, a modo de anticipio. Con esta medida pretende que os municipios máis pequenos non queden atrás na loita contra o coronavirus e o seu impacto económico. A pesar do reforzo dos controis e do endurecemento das sancións, temos que seguir a falarlles de novos incumprimentos das medidas decretadas polo estado de alarma. A Garda Civil denunciou en Boiro a 2 persoas que bebían cervexa no aparcadoiro dun supermercado. Non foi a única incidencia destacada na comarca, xa que os axentes identificaron tamén en Muros a un home que levaba o seu coche na vía pública. Non se trata de casos excepcionais, posto que tan só na xornada do luns rexistráronse 130 infraccións na provincia da Coruña. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés incrementa as medidas de seguridade para prevenir novos contaxios. Acaban de instalar máis dun cento de mamparas protectoras nos postos de información do Hospital do Salnés de Montecelo e do Provincial. A medida tamén se estendeu a 34 centros de saúde e puntos de atención continuada da área sanitaria. Este reforzo da protección dos traballadores sanitarios supuxe un investimento de 17.000 euros. E no Hospital de Pontevedra, por certo, os doentes ingresados xa poden ver a televisión de balde na súa habitación. A gratuidade do servizo estáse a implantar en varios hospitais galegos de xeito progresivo. O motivo desta acción débese ás limitacións que implica a restricción de acompañamento adoptado nos centros sanitarios dentro das medidas para paliar a crise do coronavirus. Cada paciente só pode estar acompañado dunha persoa, pola que a televisión busca ser un xeito de distraer aqueles que están ingresados nun hospital. Ribeira reforzará as tarefas de desinfección dos espazos públicos con operativos especiais na zona de maior risco. Tamén incrementará os controis policiais para detectar os infractores reincidentes. Protección Civil continuará cos traballos de desinfección por todas as parroquias do municipio, con especial reforzo nos puntos máis problemáticos como a contorna da residencia da terceira idade. Podo confirmar que en algún sitio de moito tránsito que basicamente se dá no centro da cidade, como pode ser o entorno da residencia da terceira idade, a Casa do Mar, a todavía utilizada como a estación de autobuses cerca do Malecón, pois se vai a ir varias veces ao día. En estes momentos está diseñado ese servicio e esperemos pois que dé unha tranquilidade tamén á población e sobre todo pois un servicio extra no que pode ser a desinfección de todos aqueles lugares que poden propiciar o que é a transmisión do virus. O alcalde de Ribeira informou tamén da colaboración entre os corpos da Policía Local e Nacional para reforzar os controis e evitar as saídas innecesarias. Vamos a intentar que a nosa Policía Local e Nacional pois que teña un control máis exhaustivo da xente que sale da casa, pois tendo, digamos, apuntado, por decirlo así, o nome daquelas personas ás que xa pararon para estas necesidades para que non sean reiterativas ou repetitivas ao longo do día as súas salidas. Por lo tanto, evitaremos que salgan cando menos 2 veces ao día. Por último, Manuel Ruiz informou da posta en marcha do programa de actividades lúdicas e culturais Arte na Casa, que se perfilará os próximos días. A crise xerada polo coronavirus está tamén a bater con forza ao sector do mar. A Confraría de Aguiño decidiu paralizar a actividade temporalmente ante a caída dos prezos da ameixa e do ourizo.
Esta era a imaxe esta mañá no porto de Aguiño, nin rastro das embarcacións chegando a terra para descargar o seu produto. Igual na lonxa, pechada a cale canto e sen subasta despois de que a confraría decidira paralizar a actividade de xeito temporal ante a caída dos prezos. Este luns, última xornada na que saían a faenar, constataron o que xa viñan observando a pasada semana, o desplome das cotizacións por baixo dos mínimos establecidos. O ourizo sí xa planteamos e nos adiantamos un pouquiño a este problema e bueno, xa pusemos uns precios mínimos acerca do ourizo e bueno, tal e como desconfiábamos ou esperábamos, pois baixou o precio mínimo que tiñamos posto e entón tuvemos a semana pasada prácticamente que pechar o que a actividade toda a semana. Esta semana pois foi máis do mismo ou peor, porque fomos o luns, baixou dos precios establecidos que tiñamos para non tirar nin co produto nin co mercado e ao final pois cortamos toda a semana. Era algo que sabíamos ver. O resto das especies pois aquí na lonxa pois xa nada, porque tiñamos solamente a meixa roja, o cal tamén baixou dos precios mínimos que lle puséramos e bueno, tivemos que pechar o resto da semana sin actividade na nosa lonxa tamén. As perdas derivadas destes días de inactividade non son o que máis preocupa aos profesionais. Peor é a incertidume ante o futuro a curto plazo do seu medio de vida. O que a preocupación é a incertidume de que non sabes realmente cando vai acabar isto. No meu caso, eu falo sempre por a miña xente, non lle preocupa realmente como cando hai mal tempo, non lle preocupa que ten que pasar unha semana ou dúas na casa sin traballar. Pois nós non queremos axudas de ningún tipo, nós o que queremos é traballar. Pero claro, cando hai esta incertidume, como che digo, de que non sabes cando vai acabar isto, polos medios tampouco che asegura, nin che din nada en concreto de cando vai acabar, nin en Madrid, nin en ningún lado, entonces é cando che trasladan esa incertidume, non sabes que vas a facer. As dificultades económicas únense aos riscos sanitarios nunha actividade como o marisqueo, na que non é doado manter a distancia de seguridade. Porque aínda que as lonxas están cas súas precaucións e co que teñen que según a normativa, aínda así este algo incontrolable, por decirlo así. E a xente que está entre eles están a traballar xuntas no marisqueo, cando chegas aquí á lonxa, aunque formes algunha cola, hai un contacto máis directo que en outros sitios, entonces eso por un lado, por a seguridade, e por outro lado tamén claro que a economía, porque a economía non podemos contar isto o que vai a pasar e o que vai a suceder. Entonces a xente, como che comentei antes, cando pasa un tempo largo e ven que non lle dan solucións, entonces pues, temos que ter unha axuda de que vamos a vivir e de que vamos a comer. Precisamente, para facer fronte a estas perdas, a Consellería do Mar está a realizar xestión para que o sector marisqueiro poda acceder ás prestacións por cese de actividade habilitadas polo Estado. A Consellería do Mar elaborou un informe que constata a caída da facturación do marisqueo en máis dun 77%. Estes datos avalan o cumprimento do requisito para acceder á prestación extraordinaria por cese de actividade que prevé o Real Decreto de Medidas Urxentes para afrontar o impacto económico do coronavirus. Como o Real Decreto que establece o estado de alarma no país no seu artigo 17 reconoce a posibilidade de acudir a un cese de actividade sempre que as perdas económicas sexan un 75% inferiores ao semestre anterior, nós temos elaborado este informe no que se xustifica que tanto o marisqueo a pé como o marisqueo a flote como os recursos específicos teñen nestes momentos unhas perdas superiores ao 77% con respecto ao semestre anterior. Mar xa remitiu este informe a varias entidades que lles solicitaban o peche xeral da actividade marisqueira en Galicia. Lembran dende a Consellería que esta decisión non compete á Xunta, posto que o marisqueo non está entre as actividades suspendidas polo Goberno Central. Son as propias confrarías as que poden solicitar o peche ou adiamento da actividade no marco do seu plan de xestión e a Consellería editará a resolución específica para cada solicitante. Unha vez completado o trámite, os afectados poderán acceder á prestación. O Goberno Central aprobaba hoxe 20.000 millóns en avais para dar crédito ás empresas, pero o certo é que os emprendedores e pequenos empresarios enfrontanse un futuro máis incerto polas consecuencias da crise do coronavirus. Os colectivos de apoio, como AG Pontevedra, intensifican estes días a súa labor de asesoramento telemático para resolver as dúbidas que xorden nun contexto tan complicado como este. O colectivo pontevedrés mesmo puxo en marcha unhas pílulas informativas a través das súas redes sociais. O coronavirus non afecta só a saúde das persoas, senón tamén a de moitas pequenas e medianas empresas que agora miran de reollo o seu futuro. Para resolver as incertezas derivadas desta situación, colectivos como a Asociación de Jóvenes Empresarios de Pontevedra mantén a súa actividade a pleno rendemento. O colectivo continúa prestando asesoramento de xeito telemático, consciente das dificultades que está a sufrir o tecido empresarial. Estos días estamos recibiendo muchas llamadas de empresarios que están nerviosos, de autónomos que no saben muy bien qué hacer.
Nos preguntan sobre el ERTE o sobre el cese de actividad. Son dos temas interesantes que nos pueden ayudar a superar esta época. Un dos temas que máis dúbidas está a xerar é o dos expedientes temporais de regulación de emprego, unha fórmula da que están a botar man moitas empresas, pero que tamén ten a súa parte negativa dende o punto de vista empresarial. Hay que mantener el trabajador, después de darlo de alta, después de este estado de alarma, 6 meses más. Y no sé si todas las empresas pueden permitírselo, debido a la situación económica que habrá, que esperemos que sea la mejor posible, pero bueno, hai que valorarlo. Moitas das dúbidas que lles poden ir xurdindo nestes intres a empresarios ou emprendedores atopan resposta tamén nas redes sociais de AGE Pontevedra. O colectivo puxo en marcha un espazo no que lanza información de utilidade sobre cuestións empresariais e laborais. Estamos publicando píldoras informativas en nuestras redes sociales sobre lo que es un ERTE, sobre lo que es un cese de actividad o sobre las medidas que tenemos que tomar en nuestra empresa por higiene y por limpieza para evitar la propagación de este virus. Pueden seguirnos en Facebook, en LinkedIn, Twitter, Instagram y en otras redes. Ademais, AGE decidiu suspender de xeito temporal o cobro das cotas aos seus asociados, polo menos ata que se supere esta situación. Desde AGE Pontevedra hemos tomado la determinación de no cobrar cuotas a nuestros asociados. Es nuestra pequeña ayuda a los jóvenes empresarios de la provincia. O colectivo empresarial agarda que a actual situación remate canto antes para que a repercusión sobre o tecido empresarial teña o menor impacto. Aproveitan tamén para agradecer a todos os que nestes días seguen traballando como servizo público para garantir que a nosa sociedade siga funcionando. Os supermercados de proximidade tamén incrementan as súas medidas para protexer aos clientes e aos propios traballadores. Establecementos como Supernito evitan superar un aforo de 20 persoas e poñer a disposición dos compradores luvas e desinfectantes de mans. A diferencia de outros negocios, o seu produto máis vendido continúa sendo a carne. Co inicio do estado de alarma, miles de persoas lanzáronse aos supermercados a aprovisionarse de todo tipo de produtos. Pasados uns días, o pánico cesou e a situación xa está máis normalizada. Dende os establecementos piden tranquilidade. Mais ou menos con normalidade. Pola mañán temos un poquinho máis de aforo e pola tarde a xente parece que se queda un pouco máis na casa. Nós o que dicimos a todo o mundo que intente manter unha distancia de seguridade e sobre todo que compren con responsabilidade. Que non fa falta facer unha compra masiva porque de momento creo que vamos tirar para largo e que nos van permitir a todos traballar en condicións normais. Aínda que o Supernito non sufriu as aglomeracións doutras grandes superficies, dende o primeiro momento tomaron medidas para protexer aos clientes e aos traballadores. Os clientes ofrecémoslle se queren poñer guantes na entrada ou temos un gel alcohólico para desinfectar as mans. Despois está ao largo dos pasillos están colocados cada metro e medio máis ou menos unhas bandas para que a xente este separada entre ela e tamén anunciándolle para que estén dispersos e non manteñan contacto entre as personas. Cando vemos que o aforo é un pouquiño exagerado, non permitimos máis de 20 personas dentro do local, fan cola fora. A corentena non variou as preferencias dos clientes. O produto máis vendido continúa sendo a carne. Nós, en principio, a carne. Non é a locura do papel higiénico, como pasou moitos sitios. O noso principio é carne. É o produto estrella. Os supermercados de proximidade estánse vendo afectados polo peche da hostalería, xa que gran parte das súas vendas ían destinadas a este sector. A pesar diso, traballan con normalidade sen necesidade de realizar ningún axuste de persoal. A pesar da liberdade de horario decretada polo goberno durante o estado de alarma, os supermercados de Noia pecharán os domingos. Os diferentes establecementos tiveron en conta a petición formulada polo BNG coa mediación do alcalde. Ademais de dar descanso ao persoal, reducirase o risco de contagio ao restar unha xornada de actividade. Se abrirá pola contra a Praza de Abastos que normalmente pecha o luns, polo que os noieses disporán dun lugar para abastecerse de produtos frescos. O Centro de Desenvolvemento Local de Vilanova aproveita as súas impresoras 3D para crear equipos de protección individual. Os materiais están destinados á Policía Local, Protección Civil e ás farmacias. Con esta iniciativa pódense crear entre 16 e 20 máscaras ao día.
Dende o Centro de Desenvolvemento Local de Vilanova queren aportar o seu gran area para axudar na loita contra o coronavirus. Por elo, o persoal técnico da formación en novas tecnoloxías pon en práctica unha iniciativa para a creación de equipos de protección individual. Nós aquí o que estamos facendo é imprimir viseiras para poder usar de protectores de pantallas para medicina, para seguridade. A iniciativa realmente a nivel España, vale, ainda que aquí en Galicia hai un grupo concreto de makers que están coordinando todo isto de entrega de viseiras, a que necesitas viseiras, como se fan, os diseños. Coas 9 impresoras do centro pódense crear entre 16 e 20 viseiras. Os equipos de protección irán destinados aos equipos de emerxencia da vila e aos establecementos que traballen de cara ao público. Vamos dar cabida, así como vayamos facendo dentro do Concello, vamos a repartilas sobre todo nos profesionais, ao principio nos profesionais que máis contacto están ca xente e despois, bueno, pois toda a xente que non lo pida, vamos a facelas todos os días para todos os que nos sean necesarios. Primeiro vamos a repartir na Policía Local, Protección Civil e depois nos establecementos de aquí do Concello de Vilanova que teñen máis os seus empleados de atención ao público. Para facer estes equipos son necesarios materiais como o acetato, as gomas elásticas ou o filamento. O Concello de Vilanova encárgase de sufragar os gastos destes produtos. Bueno, pois vamos, o que nestes momentos o que temos todos é que aportar. Temos que aportar nesta situación que temos de emerxencia, temos que aportar noso gran area. Natalia, gracias aquí pois a empresa que desinteresadamente vai a facer, que está facendo os cursos 3D durante todo o ano neste centro de desenvolvemento local. Pois nada, o que temos que ser solidarios, axudar a xente neste momento de crisis que estamos vivindo. Varias empresas que colaboran co centro vilanovés xa se puxeron en contacto coa xerencia para axudar coa doazón de materiais. Dende as instalacións continuarán creando os equipos de protección durante o resto da cuarentena. Atendan agora esta mostra de solidariedade do Instituto Xunqueira 1 de Pontevedra. Acaban de doar á Policía Nacional un gran lote de material para loitar contra o coronavirus. O paquete inclúe case 4.500 luvas de distinto material, tamén case 3.000 máscaras de distinto tipo, entre elas 150 cirúrxicas. O lote inclúe tamén medio cento de monos e 5 pares de lentes protectores. O material foi depositado na Comisaría Provincial da Policía Nacional en Pontevedra. O Concello de Poio crea unha bolsa de voluntarios para actuacións relacionadas co estado de alarma. O grupo vai estar xestionado polo Departamento de Protección Civil. Din que se crea ante o gran volume de veciños que nos últimos días se amosaron dispostos a colaborar. O Concello de Poio, a través de Protección Civil, impulsa a creación dunha nova bolsa de voluntariado a que se poderá recorrer en caso de emerxencia social. Este grupo pretende dar resposta a necesidades que estean relacionadas co estado de alarma decretado polo Goberno Central. Segundo explican dentro do Concello, a creación deste servizo parte da gran cantidade de persoas que nos últimos días amosaron a súa intención de botar unha man. Engaden que por esta razón crearon este novo grupo baixo a batuta de Protección Civil para garantir a seguridade de todos aqueles que queiran participar. Os veciños interesados nesta iniciativa deberán completar un formulario que xa está disponible na web municipal. Esta bolsa de voluntarios recibiu xa o visto bo da Comisión de Seguimento do COVID-19. Na súa última reunión tamén deron conta das actuacións realizadas ao longo dos últimos días nos diferentes departamentos municipais para continuar loitando contra a extensión do virus. Ademais, segundo indican do Concello, continúase traballando na elaboración de axudas económicas pro tecido empresarial e laboral do municipio que xa se atopan en mans do Servizo de Intervención e Tesourería. E dentro deste estado de cuarentena hai un deporte que pode seguir activo. É o caso do xadrez. Dende o Club de Xadrez Fonte Carmoa continúan coa súa actividade a través de internet ofrecendo clases e organizando campeonatos. O primeiro torneo que celebraron tivo unha participación de máis de 300 persoas. O xadrez non cesa durante a cuarentena. Ante a imposibilidade de poder seguir coas súas clases presenciais, o Club de Xadrez Fonte Carmoa decidiu facelas a través de internet. Desta forma, naceu a idea de organizar un torneo que finalmente abriuse ao público. O resultado foi unha participación de máis de 300 persoas. No Club de Xadrez Fonte Carmoa atopámonos con un problema que todos os nosos xadrecistas estaban nas súas casas. Entón, no grupo de WhatsApp do Club de División de Honor surxiu a idea de facer un torneo interno para os xogadores do club. E un de nós dixo de facelo aberto para que xogasen tamén xogadores dos outros clubes. Resulta que nun torneo organizado dun día para outro apuntáronse máis de 300 personas, todo un éxito. Ante o éxito, dende o club comenzaron a organizar diferentes tipos de torneos.
As competicións dispútanse a través da web www.liches.org. Surxiu máis ideas de facer torneos de un ritmo de xogo máis rápido, torneos individuais, torneos por equipos, están sendo todo un éxito. Se xogan nunha plataforma que se chama Liches, é gratuita e todos os que queren xogar poden apuntarse. Con estas iniciativas, o club pode seguir traballando con certa normalidade. As diferentes plataformas online permite aos monitores conectarse cos alumnos e continuar coas clases. Na formación do clube de xadrez Fonte Carmoa, tampouco hai moitos problemas, porque pódese compartir a pantalla do ordenador, pódese facer unha chamada en grupo a todos os alumnos, entón as clases máis ou menos continúan con normalidade. Os interesados en coñecer este deporte ou en competir poden informarse a través da web do Club de Xadrez Fonte Carmoa. Dende a entidade póñese a disposición de todos os interesados ofrecendo clases ou materiais didácticos para aumentar os coñecementos nesta disciplina. A Aula CEMIT de Boiro ofrecerá cursos de teleinformación para todos aqueles usuarios que desexen continuar coa formación online a través da plataforma Espazo Multimedia de Aprendizaxe. Para poder participar, as persoas deben estar rexistradas na rede CEMIT. O catálogo de actividades é moi amplo, dende cursos de administración electrónica ou trámites, a través de internet ata xogos de adestramento mental, comercio electrónico, mercadotecnia en redes ou vendas no muro. Propostas todas elas moi apropiadas para poñer en práctica nestas semanas de confinamento. O Concello de Boiro está a traballar tamén na elaboración dunha programación vía streaming. O Concello de Ribeira vai lanzar mensaxes de ánimo aos veciños coa colaboración de persoeiros públicos. O taekwondista Alex Vidal e o xornalista Fernando Nega foron os encargados hoxe de inaugurar a iniciativa. Boas veciños, son Alex Vidal. Dende aquí quero mandarvos todo o meu ánimo e pedirvos que sigamos todas as recomendacións que nos están dando para acabar co coronavirus. Porque se todos seguimos as recomendacións, pronto pasará isto. Estaremos disfrutando do noso pobo e dos nosos paseos todos xuntos. Un forte abrazo, amigos, e moito ánimo. Miñas queridas xentes de Ribeira, falovos a todos, pero de xeito especial os que tedes unha edade partida a miña. Estamos sendo os máis atacados polo virus. Somos os que estamos máis en perigo. Somos os que temos que facer o imposible para non contaxiarnos. Facedevos un favor. Quedadevos na casa como eu me estou quedando na miña casa. O virus anda por aí. O virus anda solto, non sabemos de onde pode sair. Non lles dedes facilidades, non o deixes chegar a ti. Un día máis sucédese os pequenos actos de homenaxe ao personal sanitario pola súa gran labor contra o coronavirus. Desta volta, marchamos ata Cambados. Na vila do Albariño, os distintos efectivos dos servizos de emerxencia desprazáronse ata as portas do centro de saúde para agradecer aos seus profesionais o seu traballo. Primeiro fixeron sonar as súas sereas e despois, entre aplausos, puxeron o Resistiré do dúo dinámico, todo un himno xa desta crise. O persoal do ambulatorio, como non podía ser de outro xeito, saíu á rúa para presenciar a homenaxe e aplaudir os servizos de emerxencia. Policía, Protección Civil e outros corpos e forzas de seguridade son tamén outro piar imprescindible para a cidadanía neste contexto de estado de alarma. Estas mostras de apoio ao personal sanitario mantéñense día a día dende as fiestras de moitos fogares. Saír as 8 do serán a aplaudir xa se converteu en toda unha tradición. Moitos tamén aproveitan para amenizar os seus veciños con algo de música. Estes son algúns dos momentos que fomos recopilando nas últimas horas. Sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy.
E que quedar na casa non é un pedimento para pasalo en grande. Iso sabeno ben no Grove, onde os ánimos non decaen nin co estado de alarma. Un grupo de veciños elaborou un divertido videoclip que están a compartir a través das redes sociais. Cun dron que viaxa de casa en casa, os mecos amosanos a cara máis amable do confinamento. Con isto pechamos as novas do día deste martes 24 de marzo. Poden seguir a actualidade a través da nosa página web e das nosas redes sociais de Facebook e Twitter. Volvemos mañá con máis noticias. Boas noites. Felice di stare lassù. Pienso que un sueño parecido no volverá más. Y me pintaba la mano y la cara de azul. Y de improviso el viento rápido me llevó.